Cando queremos gardar unha rúbrica como unha plantilla, temos unha tarefa que ten unha rúbrica, vale? Entonces, entramos na cualificación avanzada. A rúbrica xa foi editada e gardada. Cando volvemos a entrar é cando aparece este botón para publicar esa rúbrica como modelo, como plantilla. Vaise gardar con este nome que aparece aquí, que é o nome que lle puxemos como título á rúbrica. Damoslle a publicar. Xa nos vai dicir, vai a gardar unha copia do formulario de cualificación, que é a rúbrica instalación CMS Drupal como modelo público novo. Significa que a vai gardar como plantilla. Os outros usuarios do seu sitio, non só do meu curso, non só os profesores do meu curso, senón os profesores de calquera curso da aula virtual, poderán acceder a esa plantilla. Ben, doulle a continuar. Xa está. De acordo? Entonces, ahora se volvemos ao curso, eu activase a edición, e engadise unha actividade tarefa calquera, vale? Que lle vou a chamar proba instalación, vale? Agardo e vou a entrar nela e ir no seu bloque de administración de tarefas á cualificación avanzada. Aquí vou escoller a rúbrica e vou decir que vou crear a rúbrica desta tarefa a partir dunha plantilla. Entón, premerei neste lado e o que teño que facer é buscar a plantilla, vale? A plantilla tiña instalación, CMS, vou buscar por CMS, buscar, e aquí me aparece. O que teño que saber é o nome que lle puxen á plantilla para ter un parámetro de búsqueda correcta. De acordo? Entonces, xa fixen a busca correcta, doulle a empregar este modelo, continuar, xa aparece engadido a miña tarefa nova de proba de instalación, coa rúbrica que reutiliceis. Veña, repetido o proceso que agora sale fijo.